de maravilla, pero falábamos de dor de costas. Moitas veces pode ser as consecuencias da falta de ergonomía no traballo, da que nos vai falar hoxe Raquel Vicente Manso. Pois sí, Juan, porque ben o saberás pola parte que se toca, pero é certo que con estes días solleiros nos que nos deu unha tregua a chuvia, hai moita xente que se botou aí con toda a horta, a finca, e o día seguinte, que é o que pasa, Vicente? Moi boa tarde. Pois que temos un problema. Lumbalxias, lesións, contracturas, de todo. E todo isto por qué? Por non utilizar maquinaria ergonómica. Imos explicar primeiro que significa isto e agora imolo ver en exemplos, A ergonomía é a ciencia que estudia o benestar e o confort. Aplicado sempre a términos laborales. Non vamos por aí dicindo este sofá é ergonómico. Dicimos, sofá é confortable. Claro. E estamos falando sempre de términos laborales. Cando se trata dunha ferramenta que nos axuda a facer o traballo de xeito eficiente pero seguro. Bien, trátase de adaptar o traballo á persona, nunca a persona ao traballo. Vale. Eso é moi importante. E hai personas que fan posturas inadecuadas porque queren chegar a la arriba, vale? Que fan, eu que sei, pois, bueno, posturas de diferentes estaturas, de diferentes complexións, ¿no? Para iso hai ferramentas que nos acercan a ese traballo, vale? Como poden ser as motopértigas, como poden ser todos eses traballos en alturas, vale? Isto que temos aquí, pois é unha motopértiga. Esta motopértiga ocasiona unhas lumbalxias terribles, terroríficas. Pola postura ou por qué? Polo peso? Porque estamos facendo un traballo de supinación, vale? E programación, pero ao mesmo tempo estamos xirando a espalda. Entonces, cuando estamos... Cárgase todo aí na lumbar. Exactamente. O día seguinte non se move. E podemos chegar incluso a problemas maiores, que son as ciáticas. Claro. Vale, isto mal empleado, o día seguinte tes unha ciática terrorífica, vale? Como adaptamos esta máquina á persona? Que tal, como estás? Este é o meu sitio, ver a xente traballando, non? Poñer máquina... Quedoche ben, sí, señor. Como adaptamos a máquina, que tal? Como adaptamos a máquina á persona? A través dos arneses. Vale. Entonces... Está aquí con xubilaos. Nos estamos aquí, que sempre houbo quen traballa e quen mira, isto sempre se fixo. Traballa un poquinho. Veña, xa se Pesa moito, Pesa moito, claro que pesa. Eso son moitas horas, Eso é terrorífico. Eu estou a ver se a xunta xa por aí ver de rozadora, xa que me rompa a cabeza a veciño. Esa máquina é a maior amiga, sabes de quen? De que? Dos fisioterapeutas. Ah, sí, señor. Claro. Sí, señor. Isto para aquí é para podar, non? Para cortar... Pero que Traballo sin por altura. favor. Así, bueno, sí. Entonces, para eso están o que se chaman os arnés antigravedad. Vale. Os cadrís. Para proteger toda a zona lumbar, porque nos comentaba Vicente que... Como faríamos? Do lumbar aos cadrís que pode haber, unha cuarta. Dependendo do corpo, cuarta, media cuarta, pero por aí vai a cousa. Entonces, como faríamos? Colleríamos isto así, vale? Pero eso ven ca máquina? Non. Hay que comprarlo aparte. Non, hai que comprarlo aparte. Vale, hai que comprarlo. Y eso vale para desbrozadora tamén. Non, isto é solo para motopértiga, vale? Bien, entonces... Unha ferramenta para aportarlle ergonomía á máquina. E onde notas tú o peso ahora? Arriba. Nos ombreiros. Repartido aí. Arriba. Non notas nada nos cadrís. Son os chamados... Xírate así un pouquiño que te vexan Son na os casa, chamados Vicente. arneses antigravedad. E estamos falando de maquinaria ergonómica e poderíamos pensar que todos son cousas tan aparatosas como estas, pero fixadevos, nesta tesoira que teño eu aquí, tamén é un exemplo de ergonomía aplicado á ferramenta. Por qué? Sí. Contei tú que che contei eu. Veña, eu era porque o contaras ti como experto, pero se queres, sella lección. Bueno, pois fíxense nestes simboliños que teñen aquí. Se vostede ten a mau máis grandiña, pon aí, entón o percorrido da ferramenta dalle máis amplitude. Pero iso nunha mau pequeniña como a miña acaba levando a lesións na articulación. Así que algo tan doado como facer así, miren, clic. Non sabía para que valía eso. Xa queda menos percorrido e así non nos mancamos. Traballar menos. Aprobada? Aprobada. Sobresaínte polo menos, vale, así me gusta. Moi ben. Pois hai de todo tipo, e hoxe imos revisalas unha a unha porque está vendo moitas lesións estes días que o tempo acompaña e a xente se bota con toda a horta. Podemos decir que o 90% das baixas laborales son traballar. problemas de músculos esqueléticos. Sí, por traballar. Bueno, non, por traballar sin xeito. Na cama podes ter tamén lesións, Na cama? Sí. Pero imos entrar Tamén neste... solo, tamén por traballar. Tú solo, sí. Sí.
Bueno, pues he contado, escuchamos los consejos de Vicente, moi importantes, no caso chegas tarde, Vicente, porque estou fastidiado por traballar o domingo, Chegaches efectivamente. tarde logo... Sí. Bueno, xa van sendo moitos programas, Joder, unha desbrozadora. Tes convalidado... O Sacho, non o sei. Tes convalidado o curso de prevención de riscos, casi. Pois sí, hoxe vou tomar nota que non quero estar máis veces fastidiado. Así que ide mandando as vosas consultas para Vicente. Vamos traballar. 2 minutos seguimos con él, pero agora imos a Cariño. Albalea está coa filla da Ana María.